Xairego e velido, xove noivo namorado, agarimoso marido dunha antela de auga e fado, río Limia de Cupido. Xinzo de entroido e pantallas, o das vixigas castrexas, do fareleiro a piñata, xinzo da torre da pena, do esquecemento e pataca. Sueva, morisca romana, vila de Xinzo da Limia, Posta da Vía da Plata, Antioquía e Alquimia, Meigas e Santa Compán, Xinzo Cim. Un conto de verán. Os días que pasábamos o meu pai, a miña nai, o meu irmán e máis eu en Vilariño soían ser, no fondo, bastante parecidos. Os mellores eran aqueles nos que ía calor fora, como no verán, por exemplo. E todos estábamos algo máis contentos. Sobre todo o pai, que era neso da calor un pouco como os gatos. Canta máis calor ía, mellor. Levantábamos case sempre cedo, cando aínda se podía sentir o frío que quedaba da noite, malia que xa era día de todo. Algún de nós acompañaba o pai para ir buscar a prensa a Ramallosa ou a Baiona. Ao chegar a casa, facías un almorzo tipo sueco, que duraba un bocacho e que tiña bastante de todo. Ao rematar, ficábamos falando unha hora, máis ou menos. Despois marchábamos todos para calquera outra parte da casa ou saíamos fora, cada quen a facer o seu, menos o pai, que quedaba no mesmo sitio, retiraba os restos do almorzo, acababa de ler os xornais, sacaba o ordenador e puñase a escribir. Non recordo case ningún día no que estivésemos na casa e que o pai non escribise unhas cantas horas. Ao chegar o momento da comida, deixaba de traballar e ás veces líanos as cousas que escribira. Cando isto sucedía, o máis habitual era que escollese as partes que lle facían especial gracia, ou polo menos son as que eu recordo mellor. Tamén recordo que tardei tempo en descifrar a clave que permitía que o meu pai rise as cousas que nós lle dicíamos. De feito, estraguei algún tema para os artigos de non lle dar a historia que lle contaba a comicidade que debía. Descubrín tarde que a historia non era o que nos pasara ou o que nos contaran, senón o que contábamos nós. As primeiras veces que lín as cousas que o meu pai escribía, o humor que contiñan as historias que alí se contaban resultábame moi familiar e evidente. Pensaba que o humor era necesariamente así. Cando foi pasando o tempo, decateime de que non todo o mundo se ría das mesmas cousas nin todo o mundo tiña a facultade de facer sorrir coas cousas que contaba. O humor do meu pai gustábame moito. O mesmo me pasou cando comprendín que as cousas que el escribía agachaban parte do que pensaba e me ensinaba. Eso permitíame ser consciente da infinita bondade que inspiraba a súa forma de pensar. A comprensión e a tolerancia non son só virtude, senón a principal necesidade do home. O conto do Gallo de Antioquía ten, ao meu parecer, elementos esenciais da prosa do meu pai e tamén da súa personalidade. En canto ao humor, compartía na súa vida e cando escribía os gustos polas situacións absurdas e surrealistas. Os personaxes pintorescos, dos que, por certo, moitos eran de Xinzo e tamén oscuras. Outro tema deste conto é esa concepción da intolerancia como o gran mal das persoas, xerme do fanatismo, da violencia, da injustiza e do sufrimento. O Galo de Antioquía recolle estes dous elementos para contarnos unha historia fermosa. Estou seguro de que ao meu pai lle gustaría que o lela, máis que pensar na miseria que nos volve ruíns, pasásemos uns bons momentos rindo cos disparates do ferreiro Antonio e do cura don Marcelino.
As palabras de Carlos Casares soan como música na voz destes rapaces. E música tamén é a que trae a interpretación da canción Xinzo por parte de María do Ceo. Xinzo, chaireu e venido, xove noivo namorado, agarimoso marido dunha antela de auga e fado, río Limia de Cupido. Xinzo, dentroido e pantallas, o das vixigas castrexas, do fareleiro a piñata, Xinzo da Torre da Pena, de escuecemento e pataca. Sueva, morisca e romana, vila de Xinzo da Limia, posta da Vía da Plata, Antioquía e alquimia, Megas e Santa Compaña, Xinzo, cima de Ribeira, de nada vas parada, Laroa, Cuntimil, Piñeira, e Mosteiro de Ribeira, Santa Mariña, a máis santa. Xinzo, San Pedro, Solveira, doado da Vila Lamas, Morgado e Bolín, Moreiras, Xeuane de Oleiros, Pena, e Faramontaus, Merciaira, Xinzo, o Gacento e Florido, de Monte Humidade e Prado, o valente señorío, Antela de Rito e Garo, de Limia e Nocedo, Xinzo. Proseguimos o acto que iniciamos no Salón de Plenos do Concello de Xinzo, acto académico presidido polo presidente da Real Academia e coas intervencións de académica Fina Casal de Rei e máis os académicos Enrique Monteagudo e o profesor Alonso Montero. Queremos darlle as grazas a todo o pobo de Xinzo por acollernos tan calidamente nun día especial para os galegos, un día festivo para Galicia, e queremos darlle as grazas a todos os que fixeron posible este acto, que esteamos hoxe aquí todos xuntos, e dende aquí para toda Galicia e tamén para Galicia o exterior, para o resto de España e para todos os povos irmáns co que nos sentimos identificados dende sempre. Moitas grazas ao alcalde
e toda a súa corporación, e un saúdo ás autoridades, co presidente do Parlamento fronte e o conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, o presidente da Deputación, o presidente e o fiscal superior do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, por suposto, os voceiros dos grupos parlamentarios da Cámara, o Grupo Parlamentario Popular e o Grupo Parlamentario Socialista, e a todas as institucións que hoxe se dan cita aquí, e dunha forma especialísima, a familia, a irmá de Carlos, o irmão, os seus 2 fillos, as súas 2 noras e a neta Xulia, que ben seguro irá descubrindo pouco a pouco quen é e quen seguirá sendo o seu avó. Aínda que dunha maneira distinta a Balbino de Neira Vilas, Carlos Casares foi tamén un neno labrego. Sempre a cabalo entre a vila e a aldea. A súa primeira paisaxe xeográfica, pero tamén humana, foi definida polas terras de Xinzo, moi especialmente polas parroquias de Beiro, de Lamas ou Sabucedo. Este é o seu Macondo, pero un Macondo galego e real, poboado por xentes que sementaron nel o amor polo relato. Sentiu dende neno que o noso era un país de palabras. Esas palabras facían Galicia inmortal e brotaban espontaneamente de persoas que, ás veces, sen sabelo, sumaban primaveiras as logradas por Cunqueiro. Carlos Casares foi un labrego das palabras, recollías e sementabas. A súa creación tan fecunda e a súa capacidade para chegar a todos os públicos partía dese segredo. Devolvía ao lector contos que onte podemos escoitalo en directo nun excelente reportaxe no canal 2 da TVG. Decía Carlos que os contos que máis lle gustaban non eran realmente os da súa avoa. Os contos que máis lle gustaban eran os do seu avó. Pero devolvía esos contos e palabras escoitados e logo elaborados no seu inesgotable masín. Seguramente poucas veces estivo tan próxima á cultura oral da cultura literaria. Casares non cedeu nunca diante da soberbia intelectual, que leva a alongarse do popular para achegarse a un falso Olimpo. O Olimpo literario o que aspirou durante toda a súa vida estaba en lugares como este, non rodeado de deuses, senón de compatriotas. O falar e o escribir fundíase na súa personalidade. Era un escritor que conversaba, e tamén era un conversador que escribía. Lembran os amigos que durante as veladas compartidas as palabras máxicas que abrían o tesouro da conversa era: Carlos, que contas? El contaba e recontaba, creando unha atmósfera que trasladaba a todos os tempos en que o conto se escoitaba nas lareiras, nos adros ou eiras, cun respeto case relixioso. Aprendeu aquí e tamén no cenáculo ourensán de Vicente Risco, en a pequena ágora compostelá de Ramón Piñeiro, e nas tertulias con Torrente Ballester, un arte que poderíamos chamar socrático, baseado no diálogo e na tolerancia. Forma con eles e con moitos outros galeguistas unha conspiración pacífica para erguer a Nova Galicia non sobre dogmas, senón sobre palabras, sobre afectos e sobre acordos. Foi Carlos Casares un escritor comprometido. O seu compromiso non se establece con ideas que dividen, senón con ideas que unen. Ese espírito que impregna a súa vida traslada o seu pensamento sobre a lingua. Criei-me nunha familia bilingüe, sen saber que era bilingüe, dirá nunha conferencia. El mesmo engadirá con ese humor tan seu que contribuiría a aumentar o fermoso galimatías idiomático, casando cunha muller, Cristina Berg, que traía consigo a alongada cultura sueca. Sentímola aquí connosco,
amou o seu home e amou fondamente a Galicia, a Dona Galicia, como ela diría. A partir desa premisa, Carlos Casares emprende un traballo que ten gabado axeitadamente o presidente da Real Academia Galega, Vítor Freixanes, a conquista de novos lectores para o galego. Non escatimou xenio, nin escatimou tempo, nin escatimou esforzos. Dicía Julio Cortázar que o peor que lle pode ocorrer a un escritor é que o convertan en monumento. Estamos na praza de Carlos Casares, Mouriño, pero o noso escritor non é soamente unha praza ou un monumento. A Galicia como tarefa. A Galicia como tarefa que reivindicaba Valentín Paz Andrade adquire en Carlos Casares unha das súas máximas expresións. Narrativa, literatura infantil, traducioso galego, ensaios, guías e multitude de artigos periodísticos. E sobre todo esas conversas que quedaron guardadas na mente e no corazón dos que o coñeceron. Foi Casares, na nosa opinión, un home optimista. E tamén o será en relación coa nosa lingua. Era o seu un optimismo da vontade e da intelixencia, que alertaba das consecuencias para o idioma dos cambios tecnolóxicos mal asimilados. Adoitaba lembrar que a bifurcación en Galicia entre unha cultura oral e outra escrita que se expresaron en diferentes linguas arrinca coa implantación da imprenta. Un cambio tecnolóxico, dirá, que modificará a realidade cultural dunha maneira radical e trascendente. A era digital equivale ao impacto do invento Gutenberg, pero hoxe Galicia está provista de ferramentas que entón non tiña. As institucións que velan pola lingua, as legislacións que a protexen, as iniciativas que a fan presente en todos os ámbitos da vida, a presenza activa no mundo poliédrico que chamamos xenéricamente comunicación e, sobre todo, unha consideración social sen precedentes que abrangue a todas as idades e a todas as ideas. O tema de Carlos Casares por ver no galego que non emprega a lingua propia de Galicia, non un inimigo que compre combater, senón un irmán que compre convencer, inspira o traballo inacabado da normalización. Falábamos do compromiso de Casares plasmado nunha obra literaria fecunda, pero tamén está o compromiso da súa participación como legislador no primeiro Parlamento da historia democrática de Galicia. Alí, no Parlamento, tendeu pontes que, entre outras cousas, fixeron posible unha lei de normalización lingüística que tiña e ten como principal valor facer patente que a lingua galega é de todos e para todos. Nela cristalizou o galeguismo cordial e o galeguismo transversal. Con ela púxose a pedra angular da nosa convivencia. Entendo que esa unidade esencial do noso pobo débelle moito á lingua. A lingua é un punto de encontro. A lingua é unha herdanza. A lingua é un código compartido. A lingua é o instrumento para interpretar o mundo de acordo co que somos. Somos un país diverso, no que hai acordos e conflitos, como en todas as sociedades modernas, pero onde sempre nos podemos agrupar ao redor das palabras comuns. Así o veu aquel mozo chamado Carlos Casares Mouriño que na década dos 60, concretamente no 63, no mesmo ano que botou a andar o Día das Letras Galegas, invocou en Fonseca a Rosalía de Castro. Jocan Casares, un dos seus fillos, lembraba que aquí en Xinzo o seu pai foi verdadeiramente feliz. Esa felicidade que lle deron as terras da Limia está presente en toda a súa obra e transmítea aos seus lectores. O Carlos Casares conversador, o Carlos Casares viaxeiro, o Carlos Casares colleiteiro de anécdotas, amigo dos trens,
con causa. E como todo bo galego, segue presente entre nós. Podemos seguirlle preguntando, Carlos, que contas? El contestará coa súa obra. Estamos na Galicia máis Galicia de todas as Galicias, onde non hai ventos feridos nin tempos prohibidos. Un país de palabras. Máis nada, moitas gracias. Moi bons días a todos e todas. Benvidos á capital da Limia, benvidos a Xinzo. Quero saludar especialmente a familia de Carlos Casares, que está hoxe nos acompaña, os seus irmáns, os seus fillos, a súa neta, a toda a familia ben querida nesta vila de Xinzo, a todas as autoridades que nos acompañan neste momento, a todas as representacións, e simplemente eu non vou a ter a osadía, a atreverme a falar da obra de Carlos Casares de diante do presidente da Academia Galega nin de diante dos académicos, porque me parecería, entre outras cosas, unha osadía. Eu simplemente veño a dar a benvida a todo o mundo a esta vila, veño a dar a benvida e decir que Xinzo hoxe é a capital da cultura galega, e, por outro lado, eu vou a falar moi brevemente de Carlos Casares home, porque acabamos de asistir ao acto académico que nos convidaron a Real Academia no Salón de Plenos do Concello de Xinzo, e xa se falou de abondo, e outros oradores que me precederon e que van a tamén a intervenir van a falar, co cual eu vou falar de Carlos Casares home, e simplemente vou aludir a dúas cuestións. A primeira é Carlos Casares como persoa boa, a bonhomía de Carlos Casares, a súa vida desde que veu para aquí, para Sabucedo, para Porqueira, que temos aí a nosa alcaldesa de Porqueira, alá con casi 4 anos, e veu para Sabucedo, despois para Lamar de Xinzo, e a partir de aí empezou o seu recorrido. A bonhomía de Carlos Casares home que tiña moitas virtudes, pero eu creo que unha das principales era sobre todo a capacidade de conversar e a capacidade de diálogo. Esta capacidade de diálogo que hoxe creo que a sociedade bota de menos a vos homes como Carlos Casares, vos pensadores de fondo bo como Carlos Casares, porque hoxe creo que a nosa sociedade está sufrindo unha crise de identidade de valores, unha crise de identidade de valores reflexada sobre todo en que cando todos estamos de acordo en algo, cando todos pensamos na mesma dirección, non debemos estar tan distantes no pensamento único para chegar a un punto de acordo. Carlos Casares era, eu vin onte, como ben dixo o orador que me precedeu, o presidente da Xunta, Alberto Núñez, vin vivir aquí, na TVG 2, vin cando falaba de que lle encantaba conversar, era un gran conversador, tanto no pobo como nos círculos literarios de Ourense, Vigo e outros sitios. Entón, esta conversa, que as súas ideas definidas, claras, ademais moi concretas, e que o principal de todo isto era que respetaba a todo o mundo. Eu creo que hoxe debemos respetar a todo o mundo. Eu creo que todo o mundo nace cun dogma do libro do deber e o libro do dereito. Eu creo que esta sociedade que estamos vivindo, que está atravesando momentos difíciles, non só para a cultura, sino para o libre pensamento, eu creo que todo o mundo que se olvida do libro dos dereitos e debe pensar tamén no libro dos deberes. Carlos Casares facía isto porque Carlos Casares Mouriño era, como decía, un bo home, un conversador, un home que lle gustaba escoitar, un home que respetaba todo aquilo que opinaba os demais, aínda que non coincidía moitas veces, como nos ocorre. Eu creo que o importante na sociedade é isto, é non coincidir nas cousas, pero ao final buscar un objetivo común. Eu quero destacar sobre todo esta faceta persoal que tiña Carlos Casares Mouriño. Era, como digo, un bo home que intentaba sempre, a través da conversa, a través do diálogo, chegar a puntos de acordo. A vila de Xinzo, non só hoxe, o día 17 de maio, Día das Letras Galegas, Día da nosa lingua, Día do noso país, por excelencia, non só hoxe aproveitou para ter este acto, co cual agradecemos a través dos representantes aquí da Academia que contaran no seu momento dedicarlo a Carlos Casares Mouriño, senón que nos levamos todo ano, desde principios de ano, e vamos a rematar alá en diciembre con estes actos do ano das Letras Galegas, do ano de Carlos Casares. Pero non quedo aí, finalizo a remato, e digo que non quedamos aí, o Concello de Xinzo non queda aí, aparte de todos os actos que se están facendo todos estes días e que se van facer nos vindeiros meses, senón que vamos a facer en colaboración codo con codo ca Fundación Carlos Casares,
a cual, temos aquí a representación máxima da Fundación Carlos Casares e estamos colaborando con eles para habilitar un espacio perenne, non caduco, que vai ser o Museo Carlos Casares, que vamos a terlo na planta de abaixo do Museo Galego de Entroido do Mugae, e aí faremos xunto ca Fundación Carlos Casares, iniciaremos xa, ahora no Brao, ese museo, e o remataremos coa maqueta, que a famosa maqueta, como dixo o presidente, de Carlos Casares, do tren, que era un gran aficionado aos trens, igual que as Harleys, e temos hoxe aquí o terminar o acto 125 Harleys, que lle agradecemos moito ao Motoclub de Harleys de Galicia, que esteñen aquí, que é un tema importante, sabemos que era un namorado deso, e queremos que isto perdure no tempo, non queremos que sea flor dun día, non queremos que sea un acto importantísimo, cultural, como pode ser hoxe, nin un ano incluso, senón, como ben decía, creo que o seu presidente da Real Academia Galega no acto académico que decía que non perduremos nunha flor dun día, nós vamos a intentar eso, que axuda da Xunta de Galicia, que axuda da Diputación Provincial, que está colaborando en todos estes actos, co Concello de Xinzo, ca Fundación Carlos Casares, e faremos que Carlos Casares este vivo, que está vivo, dentro de todos nós, e siga sendo, e siga estando, e cando a súa neta vaya ao Museo de Carlos Casares poda vivir todas as experiencias como está vivindo nos hoxe. Moitas gracias a todos. Damos paso á intervención de don Jocan Casares, fillo do escritor e administrador da Fundación Carlos Casares. Bos días a todos. Eu non trouxe unha chuleta para dirixirme a todas as personalidades que están aquí. Agradezo a presencia do presidente da Xunta, o alcalde de Xinzo, o presidente da Diputación, o presidente da Real Academia, o presidente do Consello da Cultura Galega, os representantes do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, a todos os políticos, membros de todos os colores que están aquí representando, ao resto de representantes institucionais e a xente que está aquí con nós. Eu o que podo falar é da experiencia dun fillo o que lle fan un homenaxe como este, que é algo que vou intentar transmitir, é algo moi emocionante. Estes días, cando me preguntaron, díxeno en varias ocasións, a mí o que me gustaría que todo o mundo podera sentir o que nos sentimos hoxe. A xente achégache, díceche que o teu pai era un gran escritor, que era unha persona que fixo moito polas institucións, que foi un gran traballador da cultura, e ao final o que máis emociona, que a todo mundo lle gusta oír que o seu pai era un bo traballador, é a xente anónima que se achega e di que o meu pai era unha boa persona, que fixo boas cousas polos demais. O meu irmán outro día nun discurso que lle pediron que fixera, decía que a trascendencia, que era algo que a meu pai lle preocupaba, probablemente estaría non só na súa obra que queda aí e que todos poderemos ler o día de mañán, senón tamén no recordo da xente, no que a xente pensou del. O que me agrada de todo isto é que se o meu pai lle preocupaba eso está conquerido, e el trascende porque hai moitísima xente que o quere e deso son testemunha. O que máis podo... Bueno. Moitas grazas. Teño que decir un par de cousas máis, pero serei breve porque xa se dixeron moitas cousas ao meu pai, e o que vou a decir son simplemente relatos da nosa vida familiar, porque creo que é un pouco o que podo eu aportar aquí. En primeiro lugar, estamos en Xinzo de Limia, e que é o lugar onde meu pai creceu, e que xa solo por eso merece toda a homenaxe. A obra do meu pai non se entendería sen Xinzo nin as súas terras. A súa obra está plagada de referencias a esta comarca. Pero ao mesmo tempo quero pensar que Xinzo é un reflexo, é unha proxección de Galicia, na Galicia que meu pai viviu. Aquí é onde ele empezou a falar galego, onde empezou a ler, onde se empezou a formar e probablemente onde empezou a ser consciente de que era Galicia, de que había unha tradición cultural, de que había unha lingua, de que había un acervo do que el, por a razón que fose, se sentiu rapidamente identificado. Eso xa é unha cuestión moi importante que eu creo que debíamos recordar. En segundo lugar,
Tamén en clave familiar, querería falar da miña nai, que xa se mencionou. A miña nai, a parte do tópico de que foi unha muller que permitiu que o meu pai fixese o que fixo, sería impensable que o meu pai pudese escribir tanto, que tuvera, en definitiva, a liberdade que tivo, se non fose pola miña nai, pero tamén é a persoa que eu creo que lle axudou a configurar a Galicia que meu pai soñaba, que era unha Galicia moderna, era unha Galicia cosmopolita, orgullosa da súa tradición cultural, orgullosa da súa lingua, pero colocada en Europa sin ningún tipo de complexo e mirando sempre o futuro. Eu creo que iso é cousa, gran medida, que hai que agradecerlle a miña nai. En último lugar, quero me referir aos nenos da nosa familia. A Noa Teo, a miña fillada Enola, e a miña sobrinha e neta de Carlos Casares, Xulia Corín. Non só porque sexan os nosos nenos, sino porque son os nenos que están máis cerca de aquí. Eu creo que o Día das Letras Galegas debe ser unha festa para os nenos, porque se nós o que conseguimos con actos como este, con todas as actividades que se fan, que os nenos lean en galego, que se divirtan coa cultura e que disfruten desto, como o meu pai lle gustaría que fixeran, conseguiremos que de un deles, quizás nacido aquí en Xizo de Limia, algún neno ou unha nena, pois colla unha afición por escribir e acabe sendo unha persona da talla do meu pai ou incluso que o supere, para que desa maneira podamos algún día ter esa Galicia que o meu pai soñou e que se fará realidade sin duda. Moitas gracias, nada máis. A seguir, unha interpretación musical a cargo de María Doceo, Filipe Pereira, Xosé Salgado e Álex Salgado, que nos ofrecen o tema Carlos Casares, poema de Armando González e música de María Doceo. Xorde na néboa da antela o limiao Carlos Casares cunha pantalla na testa, libros e verbas amares da negada Antioquía. Ven a procura da mar, atlántica fantasía, e Xizo quere axudar. De patrón baixando Limia o temón pra Portugal, marcación Ponte de Lima, a babor sol de verán, os meridianos as drizas, Deus azul a botavara, ataca topanasicas, a Hemingway de Almadraba. Na marxen de cada día, os mortos de aquel verán, escuros soños de Clío, vento ferido e grial, galiña azul y mi arriba, o esquecemento a colar, Carlos volva a Antioquía e ante la ponse a cantar.
Noraboa a todos os familiares, especialmente a Xavier. Noraboa. Moi bons días, casi tardes a todos e a todas, queridas amigas, queridos amigos, querido presidente e queridas autoridades, familia. Cando un acaba nos cantares, entón xa está todo dito. Entón non teño moito máis que engadir porque acabar nos cantares e ademais da maneira en que o fixo María do Ceo, pois xa está dito todo. É dicir, iso é o máis parecido á inmortalidade, non? Esa preocupación que a veces Carlos tiña, que compartía cos amigos, da trascendencia e que vai quedar de nós cando pasemos, pois vai quedar de nós efectivamente as lembranzas, vai quedar de nós a obra que deixemos e a posibilidade de que a xente siga lendo e recreando e gozando da imaginación que fomos construindo, do universo en definitiva que fomos construindo a través das palabras, vai quedar de nós a memoria dos nenos, e a min emocioname moito nestes actos, como decía moi ben Jocan, que os rapaciños e as rapaciñas poidan implicarse neste tipo de iniciativas. Hai que escoitar máis a esa xente nova, decíanme os meus alumnos na facultade, está ben que pasedes os santos, decíame unha alumna moi espilida da Coruña, pero escoitádenos a nós. Pois nós temos que escoitar a eles. Cando a Academia Galega escolle cada ano a persoa que lle dedicamos o Día das Letras Galegas, non é unha improvisación. Afortunadamente, hoxe, temos moito onde escoller, pero non é unha improvisación. Nos pensamos e damos moitas voltas para ver, por unha banda, en que medida podemos ir recuperando aspectos da nosa literatura, das nosas letras, da nosa cultura, aspectos, pois, se cadra non tan coñecidos, ou figuras, ou tempos históricos non tan coñecidos, porque entre todos imos construindo ou reconstruindo ese corpus total da memoria dunha cultura, pero tamén pensamos nas posibilidades de acción social, de animación social, que a obra ou a figura pode significar. O ano pasado foi un ano moi emocionante, moi bonito arredor da figura de Manuel María, moi bonito. Este ano non queda atrás, e eu creo que aínda está a cousa nacendo, o ano Carlos Casares, porque son autores que son quen de concitar a emoción, as voces diversas, as ideas diversas, arredor dun denominador común, que é o país, a lingua, a patria do home e das mulleres, ese proxecto de futuro que é, en definitiva, un país. Así pensamos na Academia. A memoria crítica, porque non todo o pasado foi bo, e hai cousas que deben de ser melloradas e que poden ser e deben ser revisadas. O diálogo co presente, eso é unha cultura, pero sobre todo unha cultura é un proxecto de futuro. Se non hai proxecto de futuro, non temos unha cultura. Nos queremos un proxecto de futuro compartido, arredor da nosa identidade e da nosa lingua, das cousas que nos unen, e fago miñas as palabras do presidente da Xunta nesta intervención. Hai que logo leválas á práctica e ser capaces de poñelas en marcha. Eses rapaciños e rapaciñas das escolas infantiles das nosas cidades, que é onde nos estamos xogando o futuro, temos que poñer o galego nas mans deles como un patrimonio rico, no que poidamos vivir, no que eles poidan vivir, no que poidan soñar ese futuro. E iso témolo que facer entre todos, dende a responsabilidade dos poderes públicos, porque son os que teñen a ferramenta para poder actuar sobre o país, e dende a intelixencia conciliadora, dende o afecto que unha lingua debe transmitir. Hoxe en Santiago, seguramente agora está mobilizándose o país, unha parte do país arredor do idioma. Nós estaríamos alí tamén, estamos alí tamén con eles. E eles deben de estar tamén aquí. Todos somos parte dese proxecto compartido de futuro. Hoxe estamos, e remato, porque non quero repetir intervencións anteriores, todas elas moi atinadas, hoxe estamos en Xinzo de Limia. Hoxe estamos nas terras de Ourense. A Real Academia Galega decidiu vir moi conscientemente ás terras de Ourense da man de Carlos Casares. Ourense é un dos corazóns de Galicia.
É Ourense de Otero Pedrallo, é Ourense de Vicente Risco, é Ourense de Florentino López Cuevillas, é Ourense de Eduardo Blanco Amor e de Aura, é Ourense de tantos autores e autoras vivos, cunha obra viva, que están producindo en Ourense. Pero tamén é certo, como decía don Ramón Otero Pedrallo, e o cito, autor e xeración, a xeración nós, que eu tiven o honor de, durante un tempo, de presidir a Fundación Otero Pedrallo e agora como presidente da Real Academia Galega son presidente de honra desa fundación que é un dos corazóns de Galicia xunto ca Casa de Matanza de Rosalía en Padrón, son, na miña opinión, os dous grandes espazos simbólicos de Galicia, Trasalba e Padrón. Digo que Otero Pedrallo repetía algo moi importante. Galicia non son 4 provincias. Nin sequera son 4 provincias xuntas. Galicia, as Galicias posibles, incluídas as Galicias do exterior, que tamén contan e temos que saber pensar nelas, e estou pensando, por exemplo, na representación que hoxe nos acompaña das letras argentinas, deses galegos argentinos, a presidencia da Academia Argentina das Letras está nas mans dun galego, Moure, Xosé Luis Moure. Esa é unha Galicia que tamén temos que ser capaces de xogar. Eses nenos e nenas, por exemplo, do Colexio Santiago Apóstol, que veñen todos os anos a Galicia deslumbrados co seu galego porteño. Ese galego, esa dialectoloxía galega que algún día haberá que poñer en riba do papel. Bueno, pois todo iso é Galicia. Non só Xinzo, pero tamén Xinzo. E hoxe estamos en Xinzo porque como Macondo, ao que se fixo alusión, ou como a Praga de Kafka, ou como o Dublín de Joyce, eu fui por primeira vez a Mondoñedo porque lín Álvaro Cunqueiro. Se non se cadra, nunca iría a Mondoñedo. E estamos en Xinzo, e estamos en Ourense, e estamos na Lamas, e estamos en Sabucedo, e estamos en Beiro, porque limos a Carlos Casares. E a trascendencia está aí. Ser capaces, como decía Juan Rulfo, de convertir o noso corazón local nun gran espazo universal que nos faga a todos mellores. Moitas gracias. E parabéns ao ano Carlos Casares. Moi bo día a todas e a todos. Neste 17 de maio de 2017, en Xinzo, presidente da Xunta, presidente do Parlamento de Galicia, alcalde de Xinzo, presidente da Real Academia Galega, presidente da Fundación Carlos Casares, familia de Carlos Casares, autoridades e representacións, amigas e amigos de Xinzo de Limia, das terras da Limia, de Ourense e de Galicia. O meu saúdo máis afectuoso para esta xente de Xinzo e da Limia enteira, para os que vindes da cidade de Ourense e doutros recantos da ourensanía, para todos os galegos e galegas vos e xenerosos que até aquí vos achegastes, para as mulleres e homes que nos honrades coa vosa presenza, sexades de onde sexades. Graciñas mil por compartillar, amigos e amigas, a meirande celebración da lingua e da literatura de noso. A grande festa da fala e das letras deste país, desta nación cultural a que chamamos Galicia. Beizón a todas e a todos, os de preto e os de lonxe, benvidas e benvidos. Ourensán Carlos Casares, a quen homenaxeamos desta data sinalada ao longo do ano, e no 18, no 19, todos os anos que quedan por compartir xuntos, é capitalino de nacemento, pero orgulloso de que o considerasen limiao. E escribiu en 1990 un fermoso texto titulado Ourense de auga e pedra, que remata con estas palabras. Feito en boa parte de misterios, o Ourense que evocamos pode que sexan dous. Un de pedra, forte e orgulloso, recollido ás veces sobre sí mesmo, escuro e fantasmal nas frías mañás de inverno, tan cuberto de brétema que semella desaparecer. E o outro, luminoso e pletórico, irónico e locuaz, fuxindo sempre do impreciso dominio das sombras, reflexándose na luz intensa que espellan as augas milenarias do pai dos nosos ríos, o Miño. En realidade, escribía Casares, trátase dun só Ourense. Cidade e provincia, territorio e xeito propio das súas xentes, ben noso, concebido en moitísimas conversas, séculos e séculos de narracións,
alicerzada sobre unha sólida enxurrada de historias entretecidas, tertulias e faladoiros nos que nunca faltou o humor. Relato eterno, sen principio nin final. Así é Ourense, e así somos os ourensás. Un todo, un feito literario soñado por poetas, engrandecido no tempo polos seus escritores. Aurea, tal vez Oria, Ourantes, quizáis Ourense, quen o sabe? Isto escribiu Carlos, e esta é, e non outra, a peculiaridade que nos corresponde reivindicar e defender dende Ourense, a mellor maneira de ser galegos. Unha raíz que permanece viva, forza nutricial, diríamos, que enche de savia as toradas e as polas da árbore da identidade nosa. Terra, lingua e cultura, tradición e modernidade, historia bimilenaria, pasado, presente e futuro. Sabíao ben Carlos Casares, escritor sobre todo, mas tamén partícipe activo nas transformacións económicas e sociais a través do exercicio da política como cidadán responsable e comprometido que era. Non por casualidade, obtivo a súa acta de deputado por Eiquí, por Ourense, e a maiores das consabidas achegas á Lei de Normalización Lingüística e a norma que regula o Consello da Cultura, defendeu como galeguista independente na lista do Partido dos Socialistas de Galicia e durante a primeira legislatura autonómica, dende 1981 a 1985, importantes iniciativas en beneficio da súa provincia de Ourense, por suposto, de Galicia. O mundo creativo casariano nace en Medra Vizoso e Iquina Limia, en Xinzo, en Lamas, en Sabucedo, tamén no Castro de Beiro e noutras localidades ourensás. A partir de aí foi elaborando boa parte da súa obra narrativa e xornalística sen prescindir da raíz. Recreando a fantasía popular, bebendo na oralidade, escoitando e contando historias, elevando a categoría literaria o aparentemente local e cotián, universalizando con sinxeleza no estilo o modo de narrar máis delicado e traballoso. Atento, por suposto, ao acontecer no vertixinoso ir e vir das letras, non só no hispánico e lusófono, lendo e informándose en italiano, en sueco, en francés, en inglés, abrindo camiños cara a promoción exterior da literatura galega, sen renunciar endexamais á fidelidade co noso idioma. Damián Álvarez Villalaín, actual profesor da Escola Superior de Arte Dramática de Vigo, con fondos vencellos familiares en Celanova e Cortegada, foi subdirector de Galaxia dende 1991 ata 2002, data na que cesou talo falecemento de Casares, quen o nomeara e con quen traballou arreo durante máis dunha década, escribiu un perfil fantástico que nos ofrece do autor de Vento Ferido. Dice: era un home extraordinariamente intelixente, xeneroso e amigo dos amigos, culto, divertido e bo conversador. Posuía, ademais, unha capacidade pouco común para analizar todo tipo de situacións a través da psicoloxía dos protagonistas das mesmas. Aínda máis, Villalaín completa o seu retrato de Casares cunha apreciación moi a ter en conta polos que, dunha ou doutra maneira, participamos da vida pública. Que escribe: Carlos tiña modelo ético de seu. Non pretendía para nada en erixirse en redentor nin en xuiz. Mais ben o contrario, abondáballe con comprender as persoas. Detestaba a arrogancia dos profesionais do postureo. Por iso sentíase moi de Ourense, onde se tolera case todo, dicía, menos a pedantería dos finchados e dos solemnes, personaxes dos que se fai escarne, pero con gracia e con elegancia. Como xa se ten exposto aquí, non vou incidir na obra de Casares, pero sí salientar, se mo permiten, a súa posición cívica, o seu interese por mellorar o funcionamento das institucións, o impulso dunha autonomía a que il e outros galeguistas contribuíron a pôr en marcha, mentres outros, todo hai que dicilo, apostaban por maximalismos que, como se comprobou, eran absolutamente impopulares. Dende a dirección de Galaxia ou dende o Parlamento, dende a Academia Galega ou dende o Consello da Cultura, Carlos Casares, sen claudicar nas súas firmes conviccións ideolóxicas, soubo antepor o galeguismo e a sensatez. Contados son os persoeiros da cultura que, como a il, o Ramón Piñeiro, Benxamín Casal e Alfredo Conde, deciden participar, a pesar de sufrir duras críticas, nun proceso político.
Máis fácil resulta non dar a cara, presionar por atrás, escudándose na independencia intelectual. Neste momento en que todo se cuestiona, sen abordar os problemas a fondo, mesmo renegando da exemplar transición que trouxo a democracia, cando se adoita falsear por norma, moitos somos os que, dende opcións políticas distintas, botamos en falta interlocutores tan lúcidos e necesarios como Carlos Casares. Remato felicitando os académicos e académicas que refrendaron co seu voto a candidatura de Casares como figura central das letras galegas deste 2017. E anuncio neste solemne acto en Xinzo, hoxe capital, corazón e cabeza das nosas letras, que mañán asinarei a providencia que será aprobada no pleno da Deputación de Ourense do vindeiro venres, pola que iniciaremos o expediente para outorgar a Carlos Casares, o noso Casares, a medalla de ouro da provincia de Ourense. Ouro de Ourense. Ouro de Ourense, Casares de Ourense, Casares de Ouro, un excelente embaixador da ourensanía. Foi nesta mesma praza, por iniciativa do Concello, querido alcalde da Deputación, cando hai un ano e un día, o 16 de maio de 2016, celebramos un acto na súa memoria ao que asistiron seu irmão, Xavier Casares Mouriño, e seu fillo Jocan Casares Berg. E é que dende 2004, ano en que foi homenaxeado o etnógrafo Xaquín Lorenzo, o entrañable Xocas, ilustre continuador da magna obra da xeración Nós, non puidemos contar con ningún ourensán nunha honrosa nómina que inclúe, como ben se encargou de repetir o presidente da Real Academia, a nomes xigantes da nosa literatura e da nosa historia, como Curros Enríquez, Cuevillas, Lamas Carvajal, Risco, Losada Diéguez, Otero Pedrallo, Celso Emilio Ferreiro, Blanco Amor, Eladio Rodríguez González, o xa citado Xocas e agora Carlos Casares. Ourense, a ourensanía espallada polo ancho mundo, enorgullécese do labor creativo e investigador dos seus mellores fillos e fillas. Elas e eles non só reúnen méritos dabondo, igual que os devanceiros e mesmo que Carlos Casares, senón que marcan pautas e acadan éxitos en innumerables foros e palestras internacionais. Fan país, fan Galicia. Parafraseando o que manifestaban en La Centuria, revista neosófica Orense, España, xuño de 1917, a xiña centenaria, Vicente Risco, Primitivo Rodríguez Sanjurjo e Arturo Noguerol, seguimos estando moito máis preto de Nova York que de Madrid, ou o que ven sendo o mesmo. Estamos como a daquela, con Mallarmé, Rimbaud, Meredith, Tagore, Chesterton, Gustav Kahn e coa vanguarda máis actual. Amigas e amigos de Carlos Casares e das letras galegas, viva Carlos Casares, viva Xinzo, viva Limia, viva Ourense e viva Galicia. Moi bons días.
Sueva, morisca romana, vila de Xinzo da Limia, Posta da Vía da Plata, Antioquía e Alquimia, Meigas e Santa Compán, Xinzo, cima de Ribeira, Gana